Pepe Benduiña foi unha das primeiras persoas que eu coñecín cando empecé a traballar no Concello de Cangas. El tamén, creo que foi no ano 84 que crearon Lembranzas da Ría, entonces tamén estaban empezando, e por eso me gustaría facer un recordo na súa memoria, porque é unha persona que fixo moito por a cultura en Cangas. Noraboa, a Mornura e aos veciños de Ío polo seu entroido. E ao mesmo tempo que lle deron a Noraboa polos premios, doulle as grazas por todo o traballo que fan. E grazas tamén aos membros do xurado e as persoas ou colectivos que me propuseron a mí para este premio, porque non sabedes non volado que me metestes, a verdade, que estou, pois non sei se abrumado ou como. E a realidade é que neste último mes está sendo un continuo de mostras de afecto, cariño por parte de persoas amigas, compañeiros e compañeiras de traballo, colectivos, e ora, ainda por encima, este premio. Se o sei, non me subí, a verdade, sigo traballando. O único que fixen nestes últimos 38 anos foi cumprir coas miñas obrigas como traballador dunha administración pública que está sempre ao servicio das persoas, dos veciños e das veciñas. Me faltaba tamén darle a noraboa ás cantareiras e pandereteiras de Galicia, guardiáns da tradición oral e musical de Galicia, a quen se adica este ano o Día das Letras Galegas. Sen tempo non era. As mulleres galegas sempre están presentes na cultura, pero non sempre son coñecidas nin recoñecidas. Por certo, 1000 primaveiras máis para o galego. Neste premio teño que facer partícipes a moita xente. Primeiro, a todo o persoal municipal, que é fundamental para que todas as actividades, eventos culturais e de todo tipo que se celebran en Cangas se poidan levar adiante. Dende o personal de limpeza ata os técnicos superiores, pasando por conserxes, auxiliares administrativos, policía, personal de emerxencias, protección civil, persoal do Departamento de Obras e Sinalización, técnicos dos distintos departamentos, xuventude, música, profesores do conservatorio, persoal do auditorio, todos eles necesarios e imprescindibles para que se poidan celebrar o Canecas Metal Fest, mostra de teatro, Canllás, Festival Folk de Vilariño, cinemas ocultos, Entroido, cabalgatas de reis, arte no morrazo, argálicas e tantas actividades culturales e festas populares que se celebran en Aldán, Ío, Coiro, Darbo e Cangas. E, por suposto, en este apartado non me podo esquecer das miñas compañeiras do Centro Municipal de Benestar Social, as que están agora, as que estuveron, e todas elas que durante nos 38 anos compartiron comigo actividades, alegrías, decepcións, folgas. Entonces, pois teño que acordarme delas, como non me vou dedicar un especial cariño para elas, para todas elas. Por certo, para o ano que ven se celebran 40 anos da creación do Centro Municipal de Benestar Social en Cangas, da chegada dos servicios sociales a Cangas. Espero que a corporación sepa ter un bo detalle con esa celebración. Ben, ao segundo colectivo co que quero compartir este premio é o Movemento Asociativo de Cangas, que sabedes que os movementos asociativos son un dos grandes vertebradores da sociedade, porque fan unha función de enlace entre as necesidades e as preferencias que teñen os cidadáns e as cidadanas e as accións que debían levar ou teñen que levar adiante as administracións públicas coas súas políticas culturales.
Claro, é que vou decir do movimento asociativo de Cangas que se estamos aquí sentados sós neste auditorio é gracias a eles que montaron e puseron en marcha Cangas polo auditorio, estamos na rúa. Como non vamos a reconocer a eles todo o que levan feito por a cultura? Elas manteñen a vida social e cultural deste pobo e sen elas non sería posible todos aqueles eventos que se celebran. Gustaríame nomear a todas unha por unha, pero bueno, entón sí que me botaba desde aquí xa. Asociacións e colectivos que loitan por a tradición, pero sempre por unha tradición e unha cultura aberta a todos os movimentos que nos chegan de fora e os que recibimos sempre coas mans abertas, porque todas aquelas aportacións fan que a cultura evolucione e se enriqueza día a día. Solicito para eles atención, comprensión e apoio non somente económico, que tamén necesitan apoio económico. E unha solicitude específica para as administracións públicas. Por favor, non permitir que desaparezca nin cambie de lugar ningunha das iniciativas culturales deste pobo por falta de apoio. E non vos olvidar, hai moitas cousas que vos podíamos recordar, pero non vos olvidar dunha cuestión importante que é traballar que a cultura sea accesible para todos os colectivos de personas. Bueno, e logo me queda dedicar este premio ás persoas amigas, aquelas que están aí desde fai moito tempo e outras que fun coñecendo ao longo de miña vida e que saben que lles quero e agradezo que sempre estén aí. E quédame a miña familia. Claro, gustaríame que estiveran aquí algúns que non están. Miña nai Isabel, meu pai Arturo, a miña sogra Mercedes, que sempre foi a boa de todos, e algúns máis. Pero bueno, polo menos teño aquí a miña irmán Isa, a meus cuñados, a miñas cuñadas, a meus sobriños, a miñas sobriñas, a meus sobriños e sobriñas netos e netas, e aínda que non están, nos sinto no corazón, a meu fillo Miguel, a súa parella Sheila e a miña netiña Antía. E, por suposto, a miña compañeira e cómplice de toda a vida, Ángela Querote. A verdade é que non podo marchar de aquí sin, inda que sea un día de festa, non recordarme da xente que está sofrindo. E ahora mismo pois hai unha xente que está sofrindo porque está sendo aniquilada por unha barbarie que é Gaza. Entonces eu pido a solidaridade con Gaza e con todos aqueles povos que están sofrindo a barbarie